nós, agora, polo mes de outubro, cando empezamos con este do teatro, íbamos estar esta noite aquí cunha obra que representar e con este salón cheo de xente. E aquí estamos, un grupo de mulleres con ganas, con ánimo e con moita, moita alegría de estar aquí hoxe. Queremos dar as gracias a todos os que nos estades acompañando neste momento. E agora vos deixo con estas maravillosas mulleres para que os representen a obra de teatro Cenizas ao Café.
Tes, é verdade. Pero tesme a min para consolar e cuidar. Como ti facías con Domingos. Pero aquí, non. Eu non podo crer. Non podo crer. Ai, Deus mío. Ai. Ai, nena. Hacía falta. Traer unha flor, mulher. Se lle olvidou a funeraria, había que buscarlos. Podías ti por eles? Oh, mamá, oh. Tan bo como era Domingos, que vivía solo para nós, tan traballador, sempre de viaxe. Non era creer. Sí, miña niña. Un home dos pés á cabeza. Ai, que desgracia nos caíu. Miña niña. Poxa, antes de salir da casa, falaste con o avó? Sí, mamá, está todo arreglado. Ainda despois do morto, sigo mirando por nós. Pero ti tranquila, mamá, tranquila, que está todo arreglado. Agora vou buscar as flores. Ai, vai, miña nena, trai que foi ben bonita. De Domingos, ben non merecía. Pois vou por elas. Vai, eu mesmo resto que aqui unhas oracións pola súa alma, porque é o único que eu podo facer por ele. Vai, quero lá. Vai, vai. Acho que se olvidou o rosário. Así de repente, no velatorio, soltéis. Vostede non ten vergonza, vai que a miña filla e non se lle ocurra decirle nada. Ela está moi mal. E se sabe que o vendello de Domingos teño unha querida. Pode lle dar. E mira, ti, que engañada nos tiña. Así andas no inferno, home. Non diga eso, señora, que era moi bo. A min, tíñame como unha reina.
Comprou moi. Ademais, tiña un pixiño en Santiago. Levábame con el de viaxe sempre que podía. E mira este bonito anillo de Dios. Regalo de San Valentín. Era un santo con os do ceo. Sabe usted o diso? Un santo do céu. Era un pendeiro. A miña filliña, dándolle todas as mañás uns ovillos frescos con leite e un pouco greso, porque viña moi cansado do viaxe de traballo. Normal, non pudera cos pantalóns. Non decir outra cosa. A miña filha, para quen alimentaba a miña filla? Para esta raposa. Señora, eu non me chamo Raposa. O meu nome é Lucía. E de ela, gracias a súa filla, por alimentar tamén a domingo. Sabe, o sobrinito moi ben. Se vostede vira o ben que cumpría comigo. Ai, por Dios, o que eu teño que oír aos meus anos. Mira, vai vir a miña filla, e cando ela volva, non te quero ver aquí, porque está moi mal. E se sabe que o pendello de domingo tiña unha querida, pode lle dar algo, e a cousa non é para menos. E eu marcho, porque se cara tamén me dá a min algo, ou me dai. Hola, Lucía. Hola, Sonia. Sinto moito pola perna. Tens que ser forte nun momento tan doloroso. Grazas. E ti, como estás? Tamén tens que estar mal. Co amigos que eras os dous, ademais de traballar xuntos. Sabes? Queríache moito. E sempre me decía o boa que eras con el, que lle botabas unha man. E se non chegaba unha, que ainda lle botaba as dúas. E lle axudabas moito. Sí, eu tamén estou moi apenada. Pero mira, eu tamén che quería moito. Decía que tiña unha muller que era unha santa. Pero se queres, a pena é mellor compartir. Queres imos tomar un café? E falamos dos nosos recordos. Un café? Pois non me viña mal, non? Pero teño que esperar a que volte mamá. Dixo que quedaba aquí rezando, pero non está. Sí, estaba. Pero de repente puso un pouco nerviosa e dixo que iba a tomar un batido. Marchou un pouco apurado. Marchou. É que mamá queríalle moito a Domingo. Sempre falaba maravillas dele. Sí, sí. Falaba. Vamos tomar un café e contuche unha cousinha, Domingo. Pois vamos logo. Que tamén vai falar ela.
tes? Querías coñecelo? Pois este é Domingo Vélez, teu pai. E dime que te esperaba que non era para presentarme. E ahora se non quedan as cenizas. É que, nena, ti sabes que eu estou preocupada. O traballo, a vida. É mais... Quem lhe vai dizer que morreria tão novo? Era um homem tão vital. E levo 20 anos dicíndoche que o quería coñecer. Sempre quixen ter un pai que me dera cariño. E o que me enseñas é unha urca con cenizas. Pois, presentei-te. Foi presentável. Ainda que se o conoceras, havia-te de gostar. Tes os teus olhos. Bueno, para aí o tes. Ademais, non era de moitas palabras. O que te iba a contar... Pero era meu pai. E agora non sabemos a versión de por que nos abandonou a ti e a min. Mira, mamá, está aquí soiño. Seguro que estaba a pasar moi mal a súa vida, sin saber que tiña unha filla que querida. Agora xa é tarde. Non se pode facer nada. O mal é que queimaron e non lle podemos facer a prova do ADN. Sí, a chupiar. Chore a desafocas que eu mentres vou pensar como facer para que eu colles a herencia. Mamá, deixate de herencias. Pois é o único que podes ter o teu pai. Papá, se estiveses vivo, que orgulloso estarías de mí. Teño 2 carreiras e un máster. E traballo no Mercadona de Caixeira. Con un mes de vacacións e con todos os dereitos. Sabes, nos tempos que corren, estou moi ben colocada. Tira-se a pouco. Mamá, eu agora só non podo falar con ele. Vamos chorar a pena. Sí, ti chore a desafogo. Eu como mirar o da herencia. Non vai ser fácil, pero a ver onde buscar a solución.
Un gran home este Domingos. Que pena. Unha gran perda. Estou de acordo con vostede, xa non quedan homes como ele. É vostede que o coñecía. Mire, voulle contar, pero que quede entre nós. Domingos non era feliz no seu matrimonio, porque a súa muller non nos sabía ter contento. Pero comigo estaba llena de gloria. Porque mire, soy muy cariñoso, muy atento. Además, como puede ver, mire, la Gloria tamén ha de estar ahora, meu pobrinho, o boiño que era. Mire, esta pulsera regalou-me hai moi pouquinho. Mira, ella de ouro do bo. Eche moi bonita. Eche igualiña a miña. A mí, o qué? Se me dixo que era a única muller que quería, que se iba a divorciar para casarse conmigo, que me iba a comprar un piso. Que nos enjañou as dúas. A min, díxome o mismo. E cando me enterei de que morrera, eu tamén quería morrer de pena. Pero agora, se non houbera morto, mataba eu. As mulleres Inocentes como a nós. no inferno. Matalo é pouco. Sabes de que morreu? Sei que foi de accidente. Nunha destas viaxes que facía, incendiouse o coche. Queimouse todinho. Estaba encoñecido. Ai, castigo de Dios. Castigo de Dios. Facerme eso a mí. Ojalá se cocera como un chuletón a parrilla. Mira, vámonos de aquí. Que este peixe de cenizas non merece un minuto máis do noso tempo. Tienes toda a razón. Vamos. ¡Qué vergonza! Enterarme aquí no velatorio das túas aventuras. Tiñasme ben engañada, pero ahora no inferno non vas a engañar a máis ninguén. E sabes que che digo? Que, gracias ao teu accidente e a tua morte, miña nai e máis eu vamos a vivir como reinas, sin estar pendentes de ti, nin dos teus viaxes, nin de cando vas, nin de cando ves. Ojalá andas no inferno. Mamá, espera, que esto me parece de las flores y qué. O perrecho do verdadeiro non merece ni unha sola lágrima tú. Vas mellor viuda que mal acompañada. Por vámonos de viaje.
Y en las playas de isla se perdieron los dos, donde rompen las olas. Fala un pouco, Rosiña. Tómale un cigarro. Non quero, sabes que me cheira a roupa. É de gusto. Que fina vieres. Pois mira, eu vou fumar este dentro do lixo da Carmela, que por certo está tardando ben. Está tardando, sí. Yo. É que o pai é morto aquí. Non o tiña que ter enterrado. Ai, por favor. Helena, un pouquinho de respeto polo morto, muller. Non fomos aquí a recoño. Bueno, muller, bueno, ahora o fume non o vai matar. Chegaches. Se vías a que se mandou entrar al territorio. Nunca tal cousa se viu. Non sabes ti o que te perdeches. Se viras unha morea de mulleres a falar mal do difunto, chamándolle pendello, mal home, que ojalá que ardera no inferno. Se xa arde un accidente que tivo, despois sin o incinerado. Era non parar. Deixaron aquí abandonado. Aquí o deixaron. Pasou botando pés. A viuda, a fica do desmar. Iso que botar as tenidas polo ar. As outras, como a nena, marcharon todas juntas. Sei que iban cenar todas juntas e de festa. A cousa tamén non é de menos. A nai e a sogra, a viuda, enteraronse aquí de que lle poñía os cornos con 3 mulleres ao tempo. É que tiña unha filla con outra amante. As amantes descubriron que se engañaba a todos. A filla viu que o seu pai era un mullereiro. Puxeronse todas histéricas. Se estivera vivo, dou fe de que o mataba. Bueno, que pena non haber visto. Isto é hecho de película. Que cousas pasan. Helena, pousa o botillo, que columa non se xoga. Mira este homo como acabou. As cousas que pasan. E mira, nós temos un pouquinho de presa. Acabas ti de recoller todo isto, non? Vos a vos aquí a sempre. Já tende presas ali. Veña, ala, hasta mañá. Menos mal que non foron ao crematorio. Se saben que dentro non hai ceniza. É que é café. Estou tan contente. Saliu todo tan ben. Pero todo sea polo noso ben. Bueno, voulle chamar a Domingos. Vamos intentarlo, a ver se pode. Porque seguramente que non sabe onde ten o móvil, os nervios que ten hoxe. É o móvil. Colle, Domingo. Non sabe onde
tan contente. Escuita-me, ó, escuita-me. Escuita-me que ainda te vai dar un infarto. Escuita-me. Só non me queda desfacerme das temitas. E por fin estamos libres de todas esas malas péculas. Escuita, eu vou ir para casa. Colle as maletas e vémonos no aeroporto. E acórdate de coller a crema do sol, porque ti non te acordas nada do min. Ti, os nada, vai che dar un infarto. Cálmate, cálmate, Domingo, que xa está todo arreglado. Cálmate. Bueno, chao, chao, chao. Hasta despois. Non é para menos, meu provinho. Meu provinho, non está. Bueno, vamos para o Caribe. Porque aquí chove moito. Ni siquiera lotamos algo que é lindo. E bueno, o café non o imos tirar, porque o tempo de crisis que estamos pasando non se pode tirar nada. E bueno, eche da máquina de aí de fora, saber sabarrai, non sabe nada. E se cadra o pitilliño, e me lle dá algo de gusto. Bueno, vamos probar a ver, 2 ou 3 cafés e nos fai. E bueno, pómolo, a ver se domingo siquiera se acorda onde está o avión, porque non sei se se acordará, Fexe o malos. Vamos alá que o Caribe espera. Antonio, que nos acompaña tamén, e as outras personas que estades aquí arroupándonos. Estou un poquinho nerviosa, tendes que perdonarme, porque... Pero, gracias de todo o corazón, a todos. E a estos artistas... Porque no la más siempre nos lo vamos a ver, cualquier cosa nos tiene un conflicto muy grande. Porque como me las mujeres las giran mal. A ver se traen de un detallillo pequeño que íbamos dar a cada uno de vos. Gracias.